pouco. Eu si, pero as ovellas non xa están balando desde canto hai. Os vosos pais xa se levantaron hai unha amiga a sementarlle as patacas a don Celestino. Que vaya Lois, que nunca vai. Si, home, vestirse gala e erva sementar as patacas. E se imos os a facer un pouco. Vale, dicimos a mamá. Aboa, imos facer un pouco cada un. Cooperativismo. ¡Sí, cooperaremos! Vai cas ovellas, e ti non te mofes que teño traballo para ti. Oh, aboa, solo estaba cantando vacas e ovellas, vacas e ovellas. Déixate de cantar e ponte a traballar. Os teus irmáns e os teus pais xa se puxeron a facer cousas. María, ven a xogar un pouco. Non podo, teño que facer cousas. Vamos, Nino, vaya atrás, a ver si va atrás, vaya atrás, vaya atrás. Toma, bien, toma, despacio, Tracy, despacio. Vamos. Voy a llevar a los caballos, ahí está. ¡Chispa, vamos! Irei, apointe, quando tem irmão. Breito, por aí não. Ahora me preguntamos aquí dónde está. Uns 4. Hai que sembralo. Plantamos unha planta, unha semilla. Sin unha semilla que se sembra. E esa semilla é como, alguén sabe como a súa mamá botan garbanzos. Sembran garbanzos. Non, agora non fan nada. Eu sembro garbanzos,
Pois mira, sembras unha semilla e esa semilla sale para arriba. Entonces aí botas como garbanciños. Supoñamos que sea todo alrededor. E dá moito traballo, porque hai que mondar moito, porque as cousas malas da erva senón non dan. Isto, pois isto hai que facer. Depois dá muchísimo traballo isto. Logo cando está, hai que arrancalo. E hai que mazalo. Un trozo de madeira redondo, para agarrar, supoñamos que fora isto, todo redondo e aquí, hai que delgado. Encima dunha pedra, mazábase o liño. Entonces é que se lle quitaba a semilla toda. Pero había moitas cousas pro liño. Despois había que aquelo pasado a outra clase de que había que se ripaba. O ripo, lle chamaban. Que é eso? Despois había o primeiro o de mazar. Logo despois era o de asadar. E había tres ou cuatro, que agora xa non me acordo ni como se chamaban os últimos. Entonces eso todo preparábase o liño de que estaba todo preparado e levábase ao río. Atábase e así, por exemplo, agarrábase así un trozo todo e atábase por cima. Enterrábase no río onde había agua corriente, nos pozos que facía remolinos a agua, entonces ele tiña que cubrir todo eso a agua. E tiña que estar ali polo menos 15 días na agua, para que se cocera ali na agua, curtíase aquí. E as mulleres iban, retirábano, traían as súas casas o que podían, nos carros, as vacas, e despois de traerlo á casa as vacas, que pesaba moito, tiña mollado, pesaba moito. E ali onde se acababa de preparar con outras cousas feitas de madeira, todo era de madeira, e a unos eran de ferro, que tiñan uns dentes de ferro, que se acababa ali de acedar. Pero despois había que espadalo. Este había que poñelo nunha tabla, que había unhas tablas moi bonitas, eran como unhas, como unhas esculturas que había, unhas moi ben preparadas, moi finiñas, que se poñían así no bordillo do alto, e punha espadela, que chamaban a madeira que se preparaba isto, era unha espadela feita tamén de madeira, moi fina. Non sabes un machete de cociña? Do xeito dun machete de cociña era igual. Entón as mulleres empezaban a darle ali a traballar aquilo, todo así, hasta que chegaban aquí. Logo dabanlle voltas, e volvían a empezar na punta, veña, todo hasta atrás. E ao mellor dabanlle 5 ou 6 veces hasta aquí, e caía todo a mano, e quedaba todo moi bonito, todo como isto. Aquí, que non tiña cociñas pelos malos, nin chotos, porque levaban das súas raíces, levaban cousiñas malas. Entonces non tiña que quedar todo así, todo así. E despois ainda volvían cocer nas casas, nuns caldeiros que tiñan enormes, con cinza do lume. Pois a cinza do lume, metían na agua, metían ali aquilo todo e ali cocían, e quedaba blanquiño. E despois secábano e fiábano. Este non está cocido, fiábano e facían as camisas pos homens. Facían sábanas para as camas. Eu teño sábanas ainda bordadas da miña abuela. Feitas moi bonitas. E feitas a mão. Unhas sábanas preciosas feitas. Que bonito sería poder facer todo E tiñan, por todo eso, era o único que tiñan todo feito de lana e lino. E non ten ninguna tabliña desas, como se que se chama. Mira, tan tontos éramos. Eu ainda guardei, ainda teño o rico, ainda teño o de eso. Pero tan tontos éramos que a xente empezou a desalojar as cousas vellas e a levaron todo, porque había cousas maravillosas. Claro. Que? Pois, mira, gitanos e cousas que viñan por ali buscando cousas vellas, que a xente non sabía o valor que tiña. Claro, e ahora non sabían o valor que tiña aquilo. Entonces, claro, como non sabían o valor que tiñan, levaron todo, e agora iso non hai home que o faga. Porque, sabes por que non o fan? Porque os homens da hora traballan de outra maneira. Aquí os homens traballaban camao, sabes? Traballaban, todo facían camao. Non había como agora máquinas, non había cousas, agora hai todo moderno. Pero antes había móvil. Era moi diferente, e facía cousas moi bonitas. Antes eran tamén abanistas como agora, no que aprendían eles, porque non había escuelas de
como ahora. E van aprendendo. Perdón, aquel niño que se deixaba ali nos ríos, habería que amarrarlo ben para que non escapara. Poñenlle pedras encima. Ah. Mira, E eso non ata... iban a roubar tamén? Mira, non a roubaban porque daquela todo o mundo tiña. Sabes, todo, era o que se cosechaba en todos os pueblos, cada veciño tiña as súas. E casi todos o levaban ao mesmo sitio, porque era un sitio grande que había, que baixa, é o río Fiscaíño. Bueno, eu falo do meu pueblo. Outros, claro, querían que arreglarse onde tiñan. Entonces ali, pois, iban todos os do pueblo. Un día petit, pois, se levaban, porque tiñan que xuntar do pueblo e axudaban uns aos outros, porque as mulleres non daban tampouco feito. E aquilo todo era, chamabanlle marrucos de liño. Atábanos como se fora pan, como se fora ahora o pan segado grande, que segas tu capón. Bueno, pois aquilo atábanos con espigas, supoñamos. E deixaban o que era a terra, a raíz, sin sacudir. E atábanos así, arriba, e abríanlle abaixo as raíces, para que iso asentara na terra, na auga, e non marchaba. Entón, puñenlle unhas pedras por riba, a cada marruco daquilo, e ali estaban, xa digo, polo menos, estaban 15 días. Porque antes os ríos eran como agora, ou eran moito máis grandes, máis caudalosos? Estes normalmente eran regatos vistes que fueron baixar por os pueblos, que despois axuntanse e acaban lá. Que se aproveitan para regar, e así, non? Sí, e por prados, que se utilizan para regar os prados. Pero xa había uns pozos, no sentido de que, a ver, que xa os tiñan máis ben dedicados exclusivamente para iso. Feitos para iso. Sí. E así, pero daba moito traballiño. Iso era a vida daquelas persoas moi horrible. Eu valoro moito porque acordo. Sabedes quantos anos tenho eu? Vou vos dicir. A ver, quantos me votaste? 58. 80. Que tan bella. 70. Que era máis non. 65. 18. 70. 18 no. 70. Vale. Mira, quero dicir que eu acordo moitas cousas, antes non son moi velha. Non son unha nena, pero... 70. Non. 60. 59. Sí, é assim, mas é igual, arriba 59. Eu acordo moitas cousas que eu, por eso valoro tanto aquilo que fixeron aquela xente antes, sabes? Aquela xente antes, eu valoro muchísimo. E teño cousiñas guardadas, ainda para que as miñas netas, pois ainda sepan. E sepan facer algo. Se queren facelo, claro. Como digo. Pero de coser, teño unha máquina moi antigua, aprendo a coser, teño outra da hora, pero bueno, aquelas cousiñas dos meus papás, o meu papá era carpinteiro, e tamén teño moita ferramentadil de traballar a mão, o meu abuelo tamén era carpinteiro, pois teño moitas cousiñas guardadas que me gusta hacer un recuerdo diles. Sí, a nos tamén nos gusta. Sí. Tamén nos gusta que as teñas, así ves outro día. A explicarnos máis cousas. Empezar a colaborar. A ver, vamos cantar logo outra canción. A ver. Bien. Pero esto non é un sei cantar, agora olvidáronse-me que eran as cancións que cantaban. Blandina, si ten escribillo, teñen lo que pillar e cantarlo todo. Ah, vale. Sí. Claro, estamos Iago, parades quietos pero vos os dous, atentos, cando vos diga ela, a ver, dices algo, si te pode repetir. A ver, vos mirai, a ver. Ya se secó el arbolito donde duerme el pavo real. Ya se secó el arbolito donde duerme el pavo real. Y ahora sí duerme en el suelo, y ahora sí duerme en el suelo como cualquier animal. Zaragoza está anunciando metido en una laguna. Zaragoza está anunciando metido en una laguna donde se
única fea que había se la llevaron sus padres. La única fea que había se la llevaron sus padres. Se la llevaron sus padres, se la llevaron sus padres a la cuadra con la mula. Zaragoza está en un llano, metida en una laguna. Zaragoza está en un llano, metido en una laguna, donde se lavan las guapas, donde se lavan las guapas, porque fea no hay ninguna. La única fea que había se la llevaron sus padres. Pues ponte primero orillo. Mete tu orillo ahí. ¿A que tú no sabías que se facía así? Arrancala no. Yo no. Yo para. Está todo preparado. Oye, nena, tenme que dar aquí unha puntadiña. Ide empaquetando todo para a cooperativa. Ide traendo as cousas que as cargamos na furgoneta.